porque moitas veces a mí pregúntame que Fisterra, non? Para mí Fisterra non é só un municipio, un concello, un ámbito xeográfico, un territorio, non? Para mí Fisterra é un sentimento. As fotografías do libro son da autoría do meu irmán Iván, que é unha persoa que lle gusta moito a fotografía, eu quixen tamén, sabendo da súa querencia, da súa habilidade para a fotografía, que ele ilustrase que o corpo do libro. Ao mesmo tempo incluín tamén fotos de autores xa consagrados e que fotografiaron pois, a nosa paisaxe, o caso de Manuel Ferrol, esa mítica foto que todos coñecedes da emigración, que se ven a dous rostros, unha foto espectacular, que son fisterráns, que un deles morreu hai 4 anos, que é Jurfo, que é Manuel Calvo, que morreu tamén hai moi pouquiño, e outro é o seu fillo. Estaban despedindo a un pariente no Porto da Coruña, e Manuel Ferrol foi quen de retratar, digamos, ese drama, non, humano que foi a emigración, non? Outras fotos tamén, pois, de Ramón Camaño, que todos tamén oíxedes falar dele, o gran fotógrafo da Costa da Morte, fotógrafo de Muxía, con raíces tamén en Corcubión, que para min é un símbolo, tamén tive unha imensa fortuna de tratarlo en persoa, lóxicamente, decidín tamén, falando con Chete, que quedou custodiando todo o seu legado fotográfico, incluir tamén fotografías dele, non? Despois, doutros tamén, como a Ruth Matilde Anderson, sabedes que foi unha muller que ven a Galicia e que retratou tamén unhas fotos que son auténticamente significativas da nosa cultura. En ese sentido, pois, no ámbito da fotografía, decidín facelo deste xeito. Non? Tamén colaboraron con esta obra persoas de grande solvencia no mundo investigador, é o caso do profesor Fernando Cabeza Aquiles, que sabedes que é un experto en toponimia, axudoume moitísimo porque eu tamén incluí nese capítulo da toponimia porque creo que é impresionante a información que nos dan os nomes dos lugares. Eu, de feito, incluo prácticamente todos os nomes que son as aldeas, as parroquias e algúns dos accidentes xeográficos máis coñecidos, non? Desde Arnela, Rostro, Berrón, Talón, Fisterra, Duyo, todos eses nomes que nos dan pois moitísima información, non? Tamén colaborou o pintor Noro Suárez, que é un amigo da casa, non? Que tamén ten aquí expostas estas imaxes en acuarela ou en outras técnicas pictóricas que tamén forman parte dun traballo que temos en común, con poemas da miña autoría e cuadros dele. Ele tamén colaborou co libro. E, bueno, de alguna maneira, pues, como os dixen ao principio, o que buscaba neste libro era unha guía moi manexable, que non fose excesivamente culta para que provocase o mellor un certo rexeitamento, e creo que nese sentido, polo que estou pulsando, falando ca xente, a verdade é que está gustando, non, nese sentido. Hai outro aspecto que para min foi moi importante, non, que era darlle corpo no sentido de buscar por que normalmente casi todo o mundo que entra na idea de Fisterra ten o concepto de que Fisterra é o fin, non? O remate, que é certo que así é, non? Pero eu quixen empezar a guía como Fisterra como o inicio de todo. De feito, a guía empeza de arriba para baixo, non empeza co enfoque de Fisterra para atrás ao final de todo, sino que desde o primeiro momento empezo falando desde o que é o promontorio Nereo, non? Que é onde os antigos autores da tradición grecolatina, pues, Estrabón, Ptolomeo, Plinio, etc., pues, falaron que ese promontorio Nereo, que xa aparece tamén citado de xeito expreso no Códice Calestino, no libro terceiro, aparece precisamente no capítulo dedicado a traslato dos restos do apóstol, ide, decía a reina Lupa, para que permita que os restos do apóstol tal, e ide a cidade de Duyon. Duyon, que era unha das cidades, digamos, máis importantes deses tempos, non? Outros autores, pois, xa da época medieval, como Grisafan, Romislav de Blagna, Erila Sota, Jerónimo de Loyo, o propio Martín Sarmiento, Murguía, Biceto, todos eses autores, as súas obras, pois, citan a importancia do Cabo Fisterra, do promontorio Nereo, como un dos lugares, digamos, de referencia a nivel occidental, non? Dicía antes que, a medida que ides lendo nas páxinas do libro, vou falando, pois, para ponervos un exemplo, empezo contando, pois, tal autor citou isto, inmediatamente, pois, empezo a falar, pois, do que está ao lado, por exemplo, o caso do Faro Fisterra, desde cando entra en funcionamento, que significa a sirena do faro, a vaca de Fisterra, por que deixou de funcionar, o cemiterio de César Portela, todo o que é o entorno, a igrexa de Santa María das Areas, o castelo de San Carlos. A medida que vou dando información de tipo turístico que pode ser de interese
para as persoas que nos visitan, os peregrinos, os camiñantes, etc. Tamén ao mesmo tempo pois, vou dando conta pois, dos elementos que, como dixen antes, forman parte de nós. Entón, deteño-me especialmente en aspectos relacionados, por exemplo, coa migración. Pois sabedes, por exemplo, que Fisterra, bueno, en xeral Galicia foi un país emigrante, ¿no? A pegada de migración está moi latente, falaba antes da fotografía de Ramón Caamaño, ¿no? Pero tamén Fisterra ten, por exemplo, un monumento de emigrante. En Fisterra, por exemplo, ás 5 da tarde tómase o mate, todos os días. É unha tradición que ven da América. Fisterra, por exemplo, na colectividade emigrante, tivo moito peso nas asociacións que fixeron despois, pois, deron cartos para construir as escolas do rural. Eu teño algunhas fotografías de 1920, das escolas que crearon o ABC de Corcubión, o Asociación Fisterra en América, a Casa de Galicia, o Centro Gallego, que tiñan unha presencia moi importante, sobre todo, a xente de Fisterra. Non? Fisterra, de feito, chegou a ter o 95% de toda a emigración que había en Avellaneda, que era unha das grandes cidades de Buenos Aires, eran de Fisterra. Isto están nos estudios que se fixeron, a verdade que un peso moi, moi grande. Non? De aí a relevancia que ten a emigración. Non? Por exemplo, na emigración fixo toda a súa vida intelectual Alejandro Finisterre. Todo o mundo oiu falar de Alejandro Finisterre como o inventor do futbolín, e, sin embargo, Alejandro Finisterre foi moito máis que iso. Alejandro Finisterre foi o principal editor a nivel mundial de todos os grandes escritores. Por exemplo, hai uns días perdemos a García Márquez, unha figura fundamental da literatura do século XX, pois García Márquez editou no Alejandro Finisterre. Alejandro Finisterre editou a Ernesto Sábato, a Carlos Fuentes, a Vargas Llosa, a prácticamente todos. Alejandro Finisterre foi albacea testamentario de León Felipe, de Juan Larrea, que foron dous poetas da generación do 27, dos máis importantes que houve. Era un editor fabuloso. De feito, tivo editoriais en México, en Guatemala, en Nicaragua. Era un republicano que nos tempos da Guerra Civil pois, tivo que marchar, escapando do franquismo. Chegou a Nicaragua, houve un golpe de Estado en Nicaragua, tivo que marchar de Nicaragua para México, acolleron en México, nos tempos nos que tamén pois, México era un país que acollía moitísimos exiliados, non? Acolleu pois, desde Trotsky, que estivo tamén moito tempo, na casa de Frida Kahlo e de Diego Rivera, pois, pasando por moitísimos intelectuais do seu tempo, entre eles Alejandro Finisterre foi unha figura capital. En pouco tempo, o escritor Luis Lamela escribiu na Voz de Galicia un artigo moi interesante sobre ele, e foi, ademais, un dos primeiros defensores da posible orixe galega de Colón, que había, sabedes, unha tendencia, unha corrente que defendía que Colón posiblemente pudera ter orixe galega, pois un dos grandes defensores era este Ramón Marcote. Tamén, lóxicamente, tratándose de Fisterra, non podía deixar de falar do sector pesqueiro. Non? Fisterra é un pobo absolutamente mariñeiro, prácticamente o 70% da poboación vive directo ou indirectamente do mar, tanto do sector pesqueiro como marisqueiro ou no sector turístico, pero que tamén, de alguma maneira, pois, ten unha relación directa co mar, e sobre todo cos naufraxios. Por exemplo, Fernando Patricio, que é un dos grandes investigadores, o Blas de Lezo, que era un barco da Armada Española, tamén foi ao pique no Centolo, facendo unhas maniobras de prácticas. Bueno, podría citar vos infinidade, o Casón, o Prestige, o Don Pedro, o Serpent, o Salier. Bueno, hai pouco tempo publicou Rafael Lema un catálogo moi exhaustivo onde recolle todos os naufraxios e, nese sentido, pues, era evidente que nun libro destas características había que facer mención a ese tipo de cuestións, non?